O alumnado do TAFAD do IES Miguel Anxo de Carril volveu a organizar unha nova edición do evento Marzo sen Fronteiras, unha actividade na que traballar a inclusión social a través do deporte. A temática escollida este ano foron os Xogos Olímpicos. Bueno, este año la verdad es que lo que era el motivo de la organización era claro: año olímpico, año de Juegos Olímpicos, Tokio, y bueno, nosotros en el mundo de la actividad física y el deporte no deja de ser una actividad de inclusión a través de la actividad física y el deporte. Y lo teníamos claro, dedicábamos a lo que era un poquito lo que eran los Juegos Olímpicos de la edad antigua y la edad moderna, y hemos dividido un poquito la actividad este año en ese plan. Os futuros técnicos deportivos converteron Cesdega nunha recreación dos inicios dos Xogos Olímpicos en Grecia. Os competidores participaron en numerosas actividades. Mira, las actividades, ya te digo, le hemos repartido en actividades lo que son Olimpiadas modernas y Olimpiadas antiguas, ¿no? Las antiguas, pues hemos metido todo lo que son pruebas atléticas, ¿no? Salto, carreras y lo que sean lanzamientos. Y luego todo lo que es lo moderno ha sido en la época de natación, todo lo que es agua, que hemos diseñado como una especie de piscina, pero en el suelo, pues con todo tipo de skates y tal, para que se pudiesen desplazar, y hemos hecho calles imaginarias. El tema de voleibol, un voleibol, pues voleibol adaptado, todo tipo de actividades relacionadas con el voleibol y actividades relacionadas con el baloncesto. O evento está organizado polo alumnado do segundo curso de TAFAD en colaboración cos do primeiro ano. As actividades están adaptadas para os usuarios das diferentes asociacións invitadas. Bueno, a nos parécenos importantísimo que traballemos cunha banda de idade enorme, porque temos dende 8 anos ata 70 e pico. Traballamos con seis grupos: un é a Proparc, de enfermos de Parkinson, o Colexio de Educación Especial, traballamos tamén con Coneles, Saiar, Bata e Amencer. Traballamos con todos, cada un ten as súas capacidades e o que facemos é adaptar as actividades todas que temos a eles. A iniciativa recibiu este ano o Premio ás Boas Prácticas de Educación Inclusiva 2020 por parte da Xunta de Galicia. O alumnado asistiu ao evento disfrazado con vestimenta da época, aumentando o goce dos participantes. Tamén crearon unhas coroas de loureiro para entregar aos competidores. O evento pechouse cunha cerimonia de despedida que correu a cargo dun DJ e un animador.